Ola, chamame Natalia, teño 17 anos e son de cuarto de PDC. Elixín este libro, Kafka e la muñeca viajera, de Jordi Sierra Fabra, porque é un tipo de lectura que me gusta moito. Elijo tres razóns, porque é un libro que ao empezar a lelo engancha. Non era capaz de parar de lelo. Recomendo a todos porque é un tipo de novela ficticia. Máis ou menos un breve resumen de sobre como vai, que é un home que intenta sacarlle unha sonrisa a unha nena que perdeu a súa moneca nun parque. Empeza a inventar aí unha pequena historia e termina sendo o seu carteiro de monecas.